Primeiro decir que foi unha pena o tema do globo, pero bueno, que ao final permitiu unha actividade moi particular, a verdade que moi lúdica, pasámoslo moi ben, e que demostra o máis importante que eu, do que existe neste conservatorio, que é o seu patrimonio humano, digamos, a relación que existe entre os alumnos e os profesores, e o ambiente que se crea aquí cada sábado, é absolutamente fantástico, e desde logo é o que permite que nazcan despois as cousas que nacen. Nestes 4 anos que leva xa de existencia do conservatorio pasaron xa por aquí moitas cousas. Pois crearon novos grupos, como Eclética Ensemble, do que teño o honor de pertencer. Durante the Flow, que foi recientemente premiado en Santiago con o primeiro premio de Radio Obradoiro. En fin, cursos, música para documentais, encontros de investigadores, un montón de actividades que demostra pois, o dinamismo e a moita ilusión que se pon no que se fai neste conservatorio. Decir que tamén se traballa moito na recuperación, digamos, na promoción da música, non só recollendo, estudiando, pois, cancioneiros antigos e máis, sino creando. A veces, cando falamos de música do povo, para que o povo son outros, en este caso temos conciencia plena de que somos nós, e por eso, pois, en fin, estamos decididos a seguir aportando cousas. Para mostrar esa aportación, vamos a empezar co grupo de zanfonas. Este grupo, esta clase, é dirigida por Óscar Fernández, zanfonista e membro do grupo Os Tempés, e vai tocar co seu alumno Pablo Cid, ademais de tocar, comentar unha cousa tamén fantástica, este alumno, esta persona, vai a tocar unha zanfona que é a segunda que constrói el mismo e que vai a estrear hoxe. Van a estar acompañados tamén por Benjamín Otero, o OE, que é o profesor de linguaxe musical. Despois vai haber un outro apartado no que vai a participar o combo. O combo é esa clase que é unha clase de encontro de todos os alumnos das diferentes clases, dos diferentes instrumentos nas que se reúnen e se tenta dar vida realmente ao que debe de ser, tocar xuntos e compartir, en fin, a experiencia musical e compartir o tema de mezclar instrumentos e crear cousas entre todos. Entón, o primeiro grupo, as zanfonas, van a interpretar Medio Paso, que é un tema tradicional, Demostade a Millares, outro tema tradicional, as cantigas 29-244 de Santa María, e van a rematar con Coxa Mica, de Dupuy-Régy, un oro autor. En canto combo, van a interpretar Mazurca de Liñares, que é do repertorio do grupo Lindaina, e Muiñeiras, Astur e de Pollo. Pois bueno, con todo isto quedades e, en fin, logo nos vemos.